Raquel Atanes. A volta imos estar con Ruth Núñez, non? Que hai aí? Eu xa ando por aquí traballando, preparando todo, porque o Samaín está aí a volta da esquina e hoxe temos aquí a Ruth Núñez. Moi boa tarde. Moi boa tarde, que tal? Vestida para a ocasión, como me gusta, de boneca vudú, sí señor. Porque hoxe chega coa edición máis terrorífica do feito por min, poderíamos dicir, non? Eu creo que sí, Hemos sí, aquí está avanzando moi unha ben. cousiña que veremos agora para decorar dun xeito super chulo as nosas casas, pero ti estás aí cunha man ás voltas que non sei exactamente o que estás facendo, tamén cho digo. A verdad que o que estuve manchando a man, Sí. eso para empezar. Non, pero mira, é unha cousa super fácil, porque é algo que cando vemos parece moi complicado, que dis, pero como farán estas cousas? Pois non, mira, o primeiro que temos que facer é pintar a man como se fose, como se viñéramos de apañar as patacas, vale? Sí. Ai, que susto! Hola, Ruth. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Joder, que estábamos aquí todas concentradas. Sen traballar. De verdad, E cheguei eu, pero estamos en tempo diso, de terror, de sustos, de risos. Exactamente. Así que bueno. estás pintando a man un pouquiño como se leváramos en vida máis dunhas cantas horas, eu creo non? que sí, un pouco Walking Dead, un rollo Vale. así, un pouco tal, bueno. A circulación mal. Sí, fatal, a circulación vai fatal. Bueno, o que hai que, eso, máis que nada, colores brancos, Violáceos, non? Ui, negros, para que pareza violeta, así. un pouquiño de o mellor de rosa, estou aquí manchando todo, pero perdonádeme, porque os tempos do directo son xa así. Bueno. Vale. Sí, bueno, unha guía, máis ou Vai menos. moi ben, Logo, pintar unha Vale, man. con isto que xa, eu creo que xa pode dar... Si o zombi tampouco va moi cuidado. Exactamente, no, cuidado, a verdad que no. Bueno, isto, como vedes, pois é o resto dun rollo de papel higiénico, vale, que xa está pintado, xa está un pouco así caracterizado tamén, vale. Pois vamos facer unha cousa super fácil, vale? A ver. Ides flipar, porque que isto é facilísimo. Bueno, hai que intentar, a ver se podo. Grapar. Hai que facerllos... Ahora Ai, xa uns fate- buraquiños, buratos. non? buraquiños. Agora xa fate que dixeches que era moi fácil. É fácil, pero hai que metelo Aí ben. Aí está. Un dun lado e outro do outro lado. Ui, Bueno, non case. pasa nada, non pasa nada. Probamos por esta outra Probamos lado. por Non é outro tan lado. doado como parece. Hai que facerlle Hai os que darlle buratos. con ganas, Sí. con ganas, Ese non- aí o temos. Aí, Penso que agora ese sí, está agora perfecto, foi. ves? E outro? No, por outro lado. Polo outro extremo. Non pasa nada, poñémolo aquí ao Sería lado. por aí, non? Vale. Sí, poñémolo por aquí ao lado. Facémolo aí? Sí. Veña. Mira, xa me pringuei. É que non Ai, hai día que non me perdón, manche, non esto pasa sí. nada, estamos pa iso. Aí A vai. ver, que misterio. Vale. É un misterio misterísimo, mira. A ver. Cousa máis fácil Unha do goma. mundo. Unha gomiña, vale. Vale. Como lle chamades vos a este goma? Porque na miña casa chamámoslle goma de polo. Goma de de polo. É un goma de Sí. imprenta, chamo Sí. iso. Eu chamolle goma. Goma común. Goma normal, Sí. Pois eu chamolle así, goma De de polo. polo. Sí, Pero goma de polo, por qué? Pois non sei. Pero os polos Non non sei. levan goma? Acabo de facer un descubrimento. Pode ser os polos, mira, cando os compras para asar, sí que ás veces veñen Pero é cunha corda. gomiña así, É o que ten unha unha corda. cordín, un cordel. Para metelo, sí, pero cando compras, igual ven Sí. cunha... Non sei, non sei. Habría Igual que pode ser preguntar, dos. isto. Vale, Ai. cousa fácil, vale, Sí. poñémolo aquí e agora necesito xogar un pouco Ai, aquí xa con noso sei, amigo o que vai cámara, ser iso. Vale, vale. porque eu vou poñer así como moi interesante. A ver, a ver. Pero, de repente, vai aparecer por aquí unha cousa. Ah. Agora sí. Que tal se ve? Ahora sí, chulísimo. Chulísimo. Sí, sí, fai todo efecto, claro. Porque eso sería, claro, esta parte do corpo. Que chulo, cun Ai, ai. anaco de rolo de papel higiénico, con cousas que todos temos pola casa. É É unha cousa, hai que xogar un chulo. pouquiño. Queda fantástico. Exactamente, queda moi chulo, pero queda moi chulo, claro, máis ben por un selfie, que Pero non para ir para a foto está pola calle chulísimo. así, ¿no? Claro que Non sí. máis que un nada pouco porque raro, podes sí. acabar cunha contractura, aínda que temos a Verónica que che pode arranxar, pero... Exactamente, pero Bueno, mira, sempre dicimos que con este tipo de truquiños que nos das, tesnos no bote, non sei como se soe dicir, pero que literalmente estou vendo por aquí isto Oxe, está que ven no aquí. bote. Isto vamos a ter que discutir un pouco, eh? Por qué? O tema dos votos. Estou vendo aquí unhas imaxes moi comprometedoras. Tes Por máis qué? trucos hoxe, Ruth? dime. Tes máis trucos hoxe? Teño moitos. Pois veña, imos ver os Teño- botes e máis É máis trucos. fácil do que parece, eh? Pero de contado. Aí volta están publicidade. desenfrascados, eh?